A Confraría de Aguiño volveu a actividade cuns prezos moi bons na campaña do ourizo. O patrón maior de Aguiño sinalou que foi unha semana complicada sen saír ao mar. Os mariscadores pertencentes á Confraría de Aguiño volveron no día de onte á actividade logo dunha semana sen saír ao mar en protesta aos altos custos do prezo do gasoil. Ao longo destes 7 días o patrón maior asegura que foron días complicados, pero era necesario leválos a cabo para reivindicar o traballo do sector. Bueno, a verdade é que para nós, creo que para a maioría de flotas son bastante duros, porque xa estamos na situación que estamos, e ademais da situación na que vivimos de que necesitamos ir a traballar, aínda sendo insostenible como é no aspecto tamén dos precios do gasóleo, e despois ver que sempre un mínimo de personas, pero de que algunha embarcación ainda salira, se non é daqui de Ribeira ou de Aguiño, é de outras partes da ría ou fora da ría, entonces isto, ademais de preocuparche, indignache bastante. Entonces foron uns días bastante complicados, a verdade. Económicamente resulta difícil facer cálculos. Segundo a confraría, esta semana deixáronse de gañar unha cifra moi importante de cartos e, sobre todo, a tranquilidade das familias. Bueno, iso é un pouco incalculable no noso aspecto, porque dependemos do tempo, dependemos do recurso que vayamos, é importante, non podo dicir unha cantidade precisa, pero é moi importante. Ademais do que é a tranquilidade das nosas casas e da miña xente, da nosa cofradía, que xa non é a estabilidade solamente dos mariñeiros que están sen ir ao mar e están perdendo o pouco que podan ganar ou non, según o tempo que se fai bo tempo aínda nos afecta máis, aínda todavía traballarnos a cabeza, porque se é bo tempo tamén traballas millor, sino tamén a propia cofradía, a propia entidade que somos todos, realmente lucrase, vive, mantense económicamente do que é do mariñeiro. Se o mariñeiro non vai ao mar, chega un momento dado que todos os gastos que conleva unha cofradía, como son gastos de empleados ou de material de oficina ou de vixiancia ou de tal, vaise a pique. Aínda así, a día de hoxe, os transportistas seguen coas reivindicacións, o que pode afectar directamente ao sector do mar. Vamos a ver, sí que sempre afecta, porque hai compradores nos que son autónomos en todos os aspectos, teñen a súa propia flota de camións, e o que é a mercancía ou o produto que levan das nosas lonxas, pois vai directamente a un punto concreto ou mesmo a eles directamente á súa empresa. Pero outros non, outros depende de outros intermediarios, falando tanto de compradores como de camións, hasta o que é o posto no que é no fin de mercado, no fin de onde vai a trazabilidade do produto, e é onde nos perjudica, porque un comprador que ten unha entrada e unha salida, que depende solamente lo que é o produto, non ten problema. O problema é o que ten que depender de outras persoas, outros camións, ou transporte, ou outros intermediarios. No día de onte, a frota xa saiu a faenar de forma normal á campaña do ourizo, onde se atoparon con moita cantidade e cuns prezos moi bons. Tomamos unha actividade normal, totalmente normal. Tocábanos ir ao ourizo, bueno, de feito fomos ao ourizo, e algún foi ao Percebe tamén. Foi un día de actividade normal. Decidimos que nos non decidimos, foi a nivel federación de intentar cumplir co que quedamos co paro da flota, que era acabala pola Federación Nacional, foi desde o 21 ao 23 deste mes. E despois tamén pensando un pouquiño como nós a levábamos desde o pasado mércoles tamén sin ir ao mar, pois tamén aproveitamos para dar un respiro un pouquiño á xente, para que comenzara un pouquiño a actividade, para que empezara a traballar e ganar algo. Bueno, eu considero que moi ben, porque realmente o Percebe estabilizouse bastante bo en precio tamén, pola calidad que era, que tamén non tiñamos mareas. No outro aspecto tamén o ourizo moi ben, tivemos unha media de 12,10 €, se mal non recordo. Eu creo que 12 € é un moi bo precio. Así mesmo, hoxe foron algunhas as embarcacións que foron na captura da navalla cuns prezos que rondan os 18 €. Hoxe era un día que sí se podía ir á navalla, e bueno, planteouse ir á navalla, porque o que solemos facer cando é do recurso da navalla un venres tamén, cando hai tempo que non vamos, mirar as cofradías colindantes ou máis cercanas como anda o precio. Temos un precio mínimo establecido, e bueno, ese precio mínimo superou con creces, non sei exactamente a como iría hoxe, pero máis ou menos estaba valendo sobre 18 €, ou así. Ese é un precio tamén moi bo, e temos que aproveitar cando vale, claro. Algo que teñen claro todas as confrarías é que se as medidas que anuncia o Goberno Central este martes non atenden ás demandas do sector, tomarán decisións e irán con máis forza, segundo o patrón maior de Aguiño.
A cofradía de Aguiño sempre se vai a plantexar o que diga a maioría da xente que estea na federación. As federacións provinciais é a Provinción o que é a galega e o que en este caso tamén a Federación Nacional, que é a que vai a tratar directamente co ministro, son os que van a xuntarse as súas ejecutivas. Despois nos sentaremos cas nosas federacións provinciales que temos da nosa man e falaremos como está, e iremos todos a unha. Se queren continuar a darlle un punto máis de confianza do que sexa, pois daremoslo. Se ao final pois isto non vai adiante e non temos que, o sea, non nos vai atender por lo menos as mínimas peticións, entonces teremos que volver máis con máis forza e máis seriedade, porque para a miña forma de entender a nivel flota nacional podemos estar contentos, pero podía ser un pouco máis, podíamos ser un pouco máis unidos todavía. Xa non falo solamente a nivel nacional, sino a nivel autonómico. Por eso digo que eu creo que se isto non vai arriba con as boas de ideas ou planteamentos do noso ministro, eu creo que isto vai a empeorar bastante.